Ola, que tal? Son Saulo Fernández. Para os que non me ubiquen moi ben, presento os desfiles da mostra do Encaixe de Camariñas dende hai uns anos e poñolle voz aos diferentes eventos que hai ao longo desa semana. Este ano toca facelo dende a casa, máis concretamente dende o balcón da casa. Bueno, espero que todos fagades o mesmo que eu e que o fagades dende os vosos fogares para que todo pase máis rápido que nunca. Bueno, o que quería facer, para non liarme moito, era mandar unha mensaxe de ánimo, de apoio, mandar unha mensaxe a toda esa xente que loitou durante todo este tempo para conseguir que a mostra do Encaixe poidese sair adiante, non? Estou segurísimo de que todo o traballo vai a ter a súa recompensa e que mellor que teña recompensa na 30ª Mostra Internacional do Encaixe de Camariñas, que se di pronto. Nada, estou segurísimo de que para esa data, cando se celebre, todo o mundo vai a levar o encaixe tatuado na pel, a tradición continuará sendo futuro, por suposto, e que todo encaixará como nunca antes o fixera. Así que vémonos, na 30ª edición da Mostra Internacional do Encaixe de Camariñas, con máis ganas e máis forza que nunca, e ata entón, moito ánimo a todos.